Funk the Fight de Da Brat en 60 segundos. Vale, moitos de vos diredes, bueno, Da Brat quen é? Aparte de ser unha FMC, quen é? De onde sai? Bueno, pois Da Brat é unha FMC de Chicago, basicamente, e chega un pouco de unha maneira bastante curiosa a facer este disco, que ademais é un clásico e é platino, o sea, é un disco que funcionou moi ben. Antes se daba unha cousa que se sigue dando, aínda que no rap non especialmente, pero si de forma xenérica na música, o tema dos concursos musicais. Bueno, pois Da Brat ganou un concurso musical de Yo MTV Raps, cuxo xurado, un dos principais xurados, era Jermaine Dupri. Vale, para que non sepa, Jermaine Dupri é dos mellores productores que existen. E o premio, basicamente, por ganar ese concurso de Yo MTV Raps para Da Brat foi poder gravar este disco con